Hoxe quero salientar un tipo de mensaxes que ás veces se escoitan nos medios de comunicación e que posicionan a unhas persoas por riba de outras. En base a que? Pois en base a ter determinadas ideas. Entón, fálase de ser cualitativamente superior, moralmente superiores, etcétera. E isto, evidentemente, é unha aberración, porque o feito de que eu pense que as miñas ideas son as mellores non necesariamente me vai facer mellor persoa. Sobre todo, tendo en conta este tipo de crenzas nas que eu me posiciono por riba dos demais. Entón, con este tipo de mensaxes, o único que se fai é normalizar e xustificar nun momento dado unha violencia de unhas persoas sobre outras, cando todas somos eso, persoas, e ninguén ten dereito a violentarme a min por ter determinadas ideas. Entón, pois novamente abogo ao pensamento crítico que temos cada unha de nós para non deixarnos contaxiar deste tipo de discurso extremista e facilón que o único que fai é confrontarnos e para nada ten ningunha ansia de servizo público, de servizo prosocial, que a fin de contas eso sería o que poderíamos esperar de persoas que, a priori, o seu cometido é velar polo ben común e polo ben de toda a sociedade. E este tipo de mensaxes, evidentemente, non o fai. Grazas.